O Arousa Fútbol 7 e o Concello de Ribadumia volverán a camiñar xuntos un ano máis. O prestixioso torneo que o ano pasado se mudaba a Senra repetirá a localidade tras a súa marcha de Vilagarcía. Ademais da famosa fase final a Levín que se disputará en maio, os organizadores celebrarán esta fin de semana o torneo indoor, unha competición que este ano inclúe a categoría Benxamín. Un evento que, como digo, estrea a categoría en categoría Benxamín. Ata agora só tiñan participado biberóns e prebenxamíns, e que é unha maneira de demostrar que o evento medra, se consolida e en ningún sitio millor para facer isto que en Ribadumia. O torneo levará a Ribadumia a 52 equipos, o que supón a participación de máis de 600 xogadores e xogadoras. O volumen de equipos e participantes que somos quen de convocar, sábado e domingo van a concorrer 52 equipos en 3 categorías distintas, biberón, prebenxamín e benxamín, para un total de 600 xogadores e xogadoras, e iso dá co arrastre correspondiente nestas datas das súas afeccións, que o ano pasado xa foron quen de encher estas gradas, e contamos que acudan tamén de boa maneira, en bo número. Dende a Xunta quixeron destacar a boa sintonía entre o torneo e Ribadumia. Pero que aquí é unha verdadeira festa e estes rapaces viven con unha gran ilusión que transmiten aos que ven aquí. O que ven a primeira vez a ver un partido destes, repite. Pola súa parte, dende o Concello mostráronse moi agradecidos pola importancia que ten para a vila acoller este torneo. Para nós este evento deportivo é algo moi importante porque digamos que vai ser a festa do fútbol, sobre todo nestas categorías inferiores de nenos entre 4 e 10 anos, 8 e 10 anos, e polo tanto esta é unha festa do fútbol. Vamos a vivir como diversión, como compañerismo, que vamos a reunir aquí, como decía Alberto, máis de 600 nenos, con todos os pais ou con todas as familias que se van a chegar aquí a Ribadumia. Despois do torneo desta fin de semana, o Arousa Fútbol 7 volverá a Ribadumia o 9 de abril para disputar a fase previa do seu prestixioso campeonato. A fase final terá lugar do 29 ao 31 de maio.